Son Nerea Menduíña e formo parte da cooperativa Elefantes Rosas. Son Jéssica Rodríguez, socia da cooperativa Elefantes Rosas. Elefantes Rosas ofrece servizos a persoas con necesidades de apoio e ás súas familias nos contornos naturais onde se desenvolve o seu día a día. Elefantes Rosas naceu coa convicción de que os apoios son moito máis efectivos cando aparecen nos espazos onde as persoas viven e se relacionan. No gimnasio, na compra, no colexio, no traballo. Por iso traballamos dende a proximidade, adaptándonos a cada persoa e a súa familia. E tamén falamos de que xeramos un dobre impacto. Por unha parte, traballamos no benestar, a autonomía e a participación das persoas ás que acompañamos e pola outra, ofrecemos servizos de conciliación e respiro para os seus familiares. Vimos de recibir o recoñecemento Medrando Xuntas impulsa a innovación e a creatividade e estamos moi agradecidas e, ademais, isto confirma algo que xa viñamos sospeitando, que outra forma de acompañar é posible, unha forma moito máis flexible, cercana e próxima ás persoas.